Unha vez máis, xuntámonos para despedir entre as latas verificadoras o noso momo, o momo de Vilanova. Arderá e revivirá as súas e as nosas penas. Quedará por sempre no descanso eterno. Choremos. Que non se privou de nada, mudou o coche polo avión e cambiou o colchón da cama. Foi presidente aéreo, como un páxaro voaba, non perdía un concerto, era o pueblo quen pagaba. Tivo unha teima moi grande con sacar o que enterraba, pero nin con orden de desahucio a Franco de allí quitaba. El caudillo le salió duro, en los caídos quedaba. A familia dicho claro que a la Almudena lo llevaba. Ni palanquetas furando, picos, tractores e palas non daban levantado a lápida, el dictador se escaralla. Pero se non saben dónde moverlo a outra morada, que o leven o areoso que está ben distanciada. Choremos. Polo que cala, todos esperábamos sacar mucha, pero de ela non se falou nada. Xa falou o alcalde Gonzalo, un amor apaixoado, que de facerse culebrón na tele tería triunfado. Carmela e Gonzalo forever, Gonzalo e Carmela súa amada, os amores máis reñidos son os que comparten a almohada. E aquí neste momento, queridas hermanas y hermanos, una plegaria especial. Carmen, Carmiña, Carmela, non bailelo afarrao, que a Gonzalo deixaches medio enamorado. E se alguén lle falta algo, que aproveite a xogada. A golpe de decreto Pedro, el presidente gobernaba. Que mañán queremos festivo, Moncloa dictame e ordenaba. Decreto al campo, señores, e mañán ninguén traballa. Choremos. Este es un momento de
El punto ha vuelto. Ahí lo tenéis. Qué hijo de algo. Y no llega ni nada. No llega. Conservadito. E purifique a súa alma, que despois de botar un baile eu xa me vou para a cama. Viva o Momo, meus señores! Viva o Momo, meu amor! E que arda pronto, unha morte sin dolor. Choremos! E agora vais a proceder á incineración.